Éxito de participación e organización na quinta edición da Ruta Teatralizada Camiño do Mercado. A actividade tivo un percorrido duns 5 km, visitando a ritmo de paseo varias das aldeas da parroquia de Tállara, entre as que se atopaban as do Sanguiñal, Figueiroa, Pousada e Carantoña. Durante o traxecto realizáronse unhas 5 paradas nas que se desenvolveron actuacións teatralizadas a cargo de membros e voluntarios de Senda 21. Foron 5 actuacións en ton de comedia costumbrista, tratando temas como a emigración, a morte ou mesmo unha xornada de traballo nun lavadoiro. A estas 5 escenas sumáronse tamén outras actuacións musicais. A primeira delas tivo lugar na aldea de Pousada, onde un grupo de nenas e o grupo folclórico Son do Pote recuperaron a danza do espantallo. A segunda tiña lugar no Pontellón de Pedra do Río Lobo e estivo protagonizada polo grupo de pandereteiras O Tremuzo de Outes. A ruta chegou ao seu fin cunha festa nos muiños de Carantoña, con música e baile. A actividade estaba incluída no proxecto Mocidade en Movemento, que desenvolve o Concello coa colaboración da Consellería de Política Social.